amiguiñas e amiguiños de Pontevedra. Que tal estades? Ben sabedes quen son. O señor Apalpador, que ten ido polas vosas escolas, mas este ano todos os acontecementos, digamos, diferentes e diversos, impiden que poda visitarvos. Mas estou percorrendo todos os concellos de Pontevedra. E hoxe chegou o remate. A propia cidade. A vila. Boa vila é. Quedade beber a quen pasa, despois vou tomar un vaso de agua. Estou aquí para desexarvos bo Nadal. O señor Apalpador, da Serra do Caurel, que baixaba castañas asadas a nenas e nenos que tiñan fame. Nunca esquezades que neste país houve moita fame. E tiña outros nomes. O señor Apalpabarrigas dos Ancares, das montañas luguesas dos Ancares, ou ben o Pandigueiro das terras de Ourense, por alá por Manzaneda. Baixaba castañas asadas, deixabas. Este ano non vos vou agasallar castañas. Vou vos pedir que agasalledes vos algo diferente. Gostaría eu de que agasalledes verbas. Verbas da nosa lingua, máis verbas vivas. Por exemplo, cachoeira, nevoeira, anoitecer, luar, freixo, buxo, aciñeira, ponte, fonte. E como tedes que facer? Pois cuidando da natureza, cuidando das fontes, cuidando do río, dos regatos, dos mares, das rías e cuidando das árbores. E tamén, como non, reivindicar o papel da saúde no vosso futuro. Así que poñede cada un a man na súa barriga, no seu bandullo. Por favor, cada un a man na súa, e movede así, e decide conmigo como facían nas escolas. A palpa barriga son, a palpa barriga camiña a man, e traio castañas asadas, as nenas e nenos que comen san, moita froita, ameixa, cereixa das cerdeiras, castaña, noz, mazá, moita leituguiña, moita cenoura, moita leitiña dos gandeiros do país, de Rodeiro, de Pontevedra, todos os lugares desta terra, e das gandeiras que producen ecolóxico. Lembrade, moito mel, que o mel non caduca. Hai aquí dos amigos que fan teatro de ibuprofeno que nos dicen é dignos eso. E atención, niñas e niños, ben sabedes que alá no Caurel alimentámonos tamén de contos e historias, pois eu vou vos agasallar un contiño, escoitar. En principio éramos nós, as árbores, bueno, son pouco árbore, ben o sabedes, eran teixos, bidueiras, buxos, aciñeiras, freixos, pradairos, e chegaron os humanos, no principio convivimos, nós éramos sombra e vos poesía, como a Rosalía. Humanos e árbores abrazámonos, ata que os humanos esqueceron. Ben, é verdad que non esqueceron todos, só unhos poucos, pero queimaron, nos talaron, nos contaminaron os ríos, as rías, contaminaron os mares, os regatos, as fontes, e enlixaron os bosques. Ata que unha nena de Pontevedra ficou dormidiña debaixo deste magnolio, deste espectacular magnolio da Deputación, e a árbore entrou no seu corazón, e cando espertou, a neniña aquela decidiu plantarse. E cando todos a viron a pasar pola Alameda, todos decidiron plantarse en contra do lume, dos incendios, do lixo, da contaminación, plantarse como Greta Thunberg en contra do cambio climático, plantarse en contra da violencia de xénero, plantarse. E ese tempo chamámoslle esperanza, neniñas e neniños. E para regar a esperanza teño aquí un peitoquiño de madeira de teixo que o fillo do Apalpador chamase Teixo, co que vou desexar bo Nadal e, ademais, creo que con algunha sorpresa. Escoitade, Taxus bacata, Teixo. Ben sabedes que os apalpadores no Caurel non temos uvas, non facemos viño. Entón, para despedir o ano, sabes o que facemos sempre? Abrazar un árbore. Eu vou abrazar un árbore, vou pedir un desexo increíble. Un desexo que aparece unha cantiga. Unha cantiga da montaña. Unha cantiña na voz da montaña, porque a montaña ten voz.
nas baixadas da Serra do Faro, cara a Serra do Candán, polas montañas de Pontevedra, a ver se teño sorte, a ver se eu consigo. Vou abrazar a árbore, a ver se mentras abrazo, amiguinho, vou nadar, vou pechar os olliños para que apareza alguma sorpresa. Escoitade que hai sorpresa. Begoña Lorenzo, dende Rodeiro, a voz da montaña, das regatas e do vento. Con vos, a sorpresa. Esta noite feiticeira, no viño de te dormir, entra neve silandeira, unha palpadora de vi. Baixará dende a roqueira, de besón moi misteriosa, onde habita a vidueira e a falla máis fermosa. Cubrirá a nevarada, a boina brancatera, e a cada casa abrigada a sorpresa levará. O carboeiro impoñente, moitos traballiños ten, tirar carballos a xente e tirar carbón tamén. Sexas nena ou rapariga, non tenta noite cumprida, tocarache na barriga e verá que está dormida. E con agarimo fondo, dende o seu corazón puro, pedirá con falar dondo que non teñas por vir duro. Bo Nadal!